Banqueiros a prisión. A maior parte das organizacións políticas, sindicais, juvenis, estudantis, soberanistas do noso país decidiron conformar unha fronte común de oposición á desineración da segunda restauración borbónica, demandando a ruptura democrática e un proceso constituinte de cara á plena soberanía nacional. Como primeira acción, realizaron concentracións diante dos locais do PP nas cidades galegas, excepto en Vigo e Ourense, onde se leu un manifesto que reclama superar un réxime político e social esgotado que non é quen de garantir condicións de vida digna á maioría da sociedade, condenando á pobreza a máis de 500.000 de galegas e galegos. As organizacións convocantes chaman a sumarse á manifestación nacional que se celebrará o domingo día 3 de marzo con saída ás 12 horas da Alameda Compostelá, baixo o lema Fronte á corrupción e destrución social e cultural, soberanía nacional.